moi bons medios días. Moi boas, de novo nas conexións. A conexión desde esta 11ª subida ata o Oda cos primeiros protagonistas, a primeira dupla que completa o percorrido son Darío Amorín e Luis Miguel Buján completando o recorrido. Bueno, que nos podes contar desta subida? Bueno, unha subida bonita, o tempo bastante bon, non houve queixa. Bueno, cumplindo os objetivos programados. Sí, nos vimos a disfrutar e non máis. Bueno, pues ahora a disfrutar, pero na ceremonia de premios. Moi bien, moitas gracias. Bueno, os primeiros protagonistas, como decía, o dorsal 59, Darío Amorín e Luis Miguel. Dentro da regularidade, que son os primeiros en pasar pola nosa posición, son Iván López e José Antonio López, unha dupla máis que se presenta xa no parque. Bueno, que tal foi esta última manga? Bueno, choveunos un pouco, hai un susto antes do puente, pero bueno, foi ben e acabamos, que é o importante. Bueno, había dificultade para topar esa media exixida na regularidade? Non había dificultade, quizás o punto intermedio era un pouco máis lioso e a min custoume un pouco o semáforo, a verdade, para Fórmula 1 non valgo, porque o semáforo non sabía se eran 4 luces rojas, eran 5, lieime un pouco e custoume un pouco esa salida, pero bueno, o fin de semana foi ben e estamos contentos. Bueno, vamos a continuar, Caciñas, vamos a continuar con máis protagonistas porque se nos van acumulando aquí máis e máis protagonistas. O dorsal 56, Breo Javaldez. Breo, que tal? Como foi este estreno? Bueno, pois a verdade é que ben, coche enteiro, estamos aquí no parque pechado, pouco máis se pode pedir. Bueno, a verdade é que miramos un pouco dispar, había mangas que acababas como segundo da regularidade, en outras te colocabas un pouco máis atrás, buscando atopar o ritmo, non? Sí, a verdade, para non ser a primeira proba, non conocíamos o coche, antes saímos con bastante calma, intentar conocer, aparte na primeira pasada íbamos pinchados, na segunda empezamos a collerle un pouco o xeito, a terceira, bueno, desconcertábamos un pouco o punto intermedio, que hasta ahora ainda sigue sendo unha incertidumbre e tal, pero bueno, fomos collendo un pouquiño o tema. Hoxe pola mañán ben, na primeira marcamos o scratch, agora na segunda fizemos segundos, nesta pois xa miraremos, pero bueno, non arrancou o crono, pero algo máis ou menos ben creo que villemos. Bueno, pues nada boa, e agora disfrutar. Gracias. Bueno, pues como decíamos, un que debutaba na regularidade da montaña, máis protagonistas que se asoman hasta aquí, o dorsal 55 de Marcos Rodríguez, e Zaira camino a súa dereita, pois un poquinho máis rápido para non acumular demasiados coches. Moi brevemente, Marcos, que tal foi a subida? Bueno, ben. Nada, viñamos un poquinho a probar o coche, e bueno, como é a carreira da casa, pois disfrutar un pouco, pasámoslo en grande os dous aquí metidos dentro do coche. Pois nos disfrutando con vos tamén. Veña, nos Vale, gracias. Vamos a probar un poquillo, como decía, dorsal 60, Vanessa Cebreiro e Álvaro Pérez. Vamos a ver si nos para aquí, abrimos esta porta. Bueno, Vanessa, ¿qué tal foi esta fin de semana? Pues fenomenal, a verdad. Disfrutando de, además, en alguna das mangas facendo bons tempos. Sí, bueno, intenta, sí. Bueno, vamos a ir en alguna outra este ano? Penso que sí. Bueno, pues entonces estaremos atentos e nos miraremos nas diferentes metas. Vale, gracias. Bueno, pues aquí, Vanessa tamén completando a súa participación. E agora xa tempo para o dorsal 54, que son os derradeiros a da regularidade, completando a regularidade e chegando a meta. Que tal foi a subida? Bien, moi bonita e bien, de menos a máis, probando el coche, e bien, moi bien. Vamos a estar presentes en máis probas do galego este ano. Aí haremos todo menos Escusa e Ponte Calderas, que son os que organizamos. Bueno, que toca traballar. Toca traballar, eso mismo. Bueno, pues nos nada, acompañaremos en todas as probas, incluso nas que organizades, e iremos falando longo do ano. Gracias por el trabajo, Gracias a vos polo espectáculo e polas ganas de pasalo ben. Estamos, como decía, recibindo os primeiros chamados a entrar en parque pechado. Son os da regularidade, son os homes e mulleres que están chegaron xa a súa meta. Temos en carreira a Fente, a Vázquez, a Recimil, a Marabú, a López, a Varela, xa as primeiras unidades pois enfrentándose o crono, enfrentándose os tempos. Aquí temos todavía abertos varios frentes, temos que ver como remata a loita que hai importante entre os carrozados. En primeiro lugar, que van ser os primeiros protagonistas. E o primeiro protagonista asómase por aquí o señor Vázquez, a ver que xa non chega Fente por aquí. Vamos a abrir esta porta. Bueno, como foi a subida? Como sentimos estas mangas?
Bueno, mellorando pouco a pouco. Non tiñamos as rodas adecuadas nesta carreira, pero bueno, non chegaron a tempo. Tardaron 3 semanas en vir e non chegaron, correu todo o tempo que demollado, pero bueno, fomos mellorando, melloramos algún problemilla, bueno, dentro do que cabe parece bastante ben. Bueno, pues nos encantados de disfrutar contigo con unha unidade que é unha auténtica maravilla. Moitas gracias. Bueno, pues máis protagonistas. Ahora Recimil co seu Toyota Starlet, outra unidade que tamén é fermosa, ben coñecida polo público en Galicia. Mira, temos tempo para Recimil, un 59.8. Moi boas, unha nova subida, unha nova proba con esta unidade que é fantástica. Que tal vivimos a fin de semana? Moi ben, a verdad. Temos aí un par de sustos nas dúas primeiras. Non sabemos ainda, bueno, sí que sabemos por qué, solucionamos aí 4 temillas, posto a punto, e agora, increíble. Ahora é culpa miña, xa non é de. Todo o que pasa... Mira, como digo, o arco de entrada ao parque no es la flecha, es el indio. Como, perdón? Y o parque no es la flecha, es el indio. Pues, bueno, neste caso a flecha axuda bastante. Boa flecha que levas, claro que sí. Eu que veño moito que aprender aí. Bueno, pues mellorando día a día, que é importante, e nos disfrutando contigo, que eres un grande das carreiras. Gracias a vos tamén por todo o que facedes, que está moi ben. Gracias de verdad. Decía, tempo para Vázquez 2.03, Recimil 1.59, Marabú que ven por aí 2.16.3, este Sierra Cosworth, home que é un clásico na montaña, señor Marabú. Moi boas, que tal a subida? Ben, uns momentos mollados, outros secos, pero bueno, disfrutamos do fin de semana que era o que se viña. Ao final menos chuvia do que parecía. Ao principio parecía que amenazaba moita agua e, bueno, máis en seco que mollado. Amenazaron máis que o fixeron. Pero bueno, todo ben. Bueno, pois encantados de volver a ver o Sierra Cosworth en acción cada vez e agardamos de máis probas este ano. Agora estaremos. Marabú, como decía, facendo un tempo de 2.16. Por aquí cheganos fora de... No, o señor Diego Rodríguez. Moi boas. Moi boas tardes. Como foi toda a subida? Bueno, tuvemos 3 abandonos por avería, durante 3 mangas quedamos tirados, pero esta, por sorte, podemos subir e facer un tempiño. Non sei como están os resultados, pero contentos co coche. Mira, pois te conto eu, acabas de facer un 2 minutos 9 décimas. 2 minutos 9 décimas. Pois parece un bo tempo, a ver como van o resto dos compañeiros. Por sorte poder acabar, que é o que nos fai máis felices. Mira, enhorabuena por verte aquí en esta altura e poder acompañarnos na ceremonia de premios. Moitísimas gracias. Señor Rodríguez, que estaba satisfeito por poder completar unhas probas. Imos co SAL 49. Manuel López que fixo correr moito este Sierra Cosworth, que a verdade é que foi fantástico verte no tramo. Que tal te sentiche ti na subida? Moitas gracias. Pois empecé un pouco regular, porque a agua gustame regular, este coche é regular en agua, entonces... Pero bueno, ben, pasa que agora volveu... Nada, agora para a última manca volveu chover outro pouquinho e tal, entón xa démoslo por finalizado. Xa demos por actuación por finalizada. Pero ben, había tempo tamén o ano pasado non corri nada, pá. A ver se corremos un pouco este ano. Agora están os históricos, aí está ese Toyota Recimil que correu moitísimo tamén. A ver se temos as grandes carreiras. Bueno, pues estaremos moi atentos a eses históricos e deseando verte ao longo da tempada. Veña, moitas gracias. Ben apuntado, porque esa clasificación de históricos logo a repasaremos. Ímonos con los SAL 48, Varela por dentro, que fixo un tempo de... Bueno, López fixo un tempo de 2.05, Varela 2.09.1, Bruno Varela, outro dos nomes que nos fixo disfrutar a fondo nesta subida. Contanos ti, como viviches as mangas donte doxe? Bueno, bastante ben, despois de 12 anos non subir no coche, fixemos o que pudemos e máis. Tivemos algún problema de gasolina, que se nos cebaba algo, pero bueno, estamos aquí que é importante. Bueno, ao final, podendo disfrutar das carreiras e verémonos en outras máis. Boa pregunta, espero que sí, supoño que sí. Alguna máis faremos este ano. Bueno, pues alá onde este nos atoparemos e falaremos novamente. Moi ben, moitas gracias. Bueno, Varela que montábase no coche despois dunha tempada, certo, abandono de frente por avaría, abandono do SAL 53, por eso non o mirábamos. Este señor Carlos Rodríguez Moreno, un dos homes fortes do campeonato, que sabe que corre moito. Carlos, miramoste moi serio durante toda a fin de semana. Contanos un poquinho como viviches esa subida. Bueno, a subida non é do meu agrado, non me gusta,
e non é unha... non vejo as cousas moi normales como se están facendo, xa non teño nada que reprochar, pero deberían darlle unha volta ao tema dos peajes porque non me parece xusto o que están facendo. Non quero falar máis porque ao final quéntome, non quero. Gracias. Gracias. Gracias a vos. Gracias a ti polo teu tempo e por acompañarnos nestes momentos. Eu vou ir colocándome xa tamén na clasificación xeral, onde vamos a poder ir vendo os tempos dos clasificados, mentres que aquí estamos co señor Antonio Mosquera, co seu Suzuki Swift, que sempre tamén é un placer falar con el. Contanos como foi esta subida. Bueno, foi bastante ben, que estaba mollado e agora nesta última sacaron unha roxa. Ya a culpa foi miña non haber parado. Bueno, pues, pero, vale. Unha pena, nada, vémonos agora. Vale. Bueno, pues problemas de interpretación de bandeiras. Samuel Pérez correndo con esta unidade tamén. Bueno, entendo que satisfeito con o traballo ou quedan cousas por ir mellorando? Bueno, hai que mellorar bastante aínda porque estamos probando o coche, unha montura nova, adaptándonos a ela e pouco máis. En que probas máis vamos a ir? Vamos a ir ao campeonato? Vamos a intentar seguir o campeonato de montaña a ver se hai resultado. Bueno, pues nos estaremos tamén aí, así que nos atoparemos novamente, gracias. Esta agrupación, esta categoría 5, agrupación 5, xa de unidades e de protagonistas como seguinte que, bueno, pues con quen vamos a hablar ahora. ¿Qué tal a fin de semana? Bueno, moi ben, pero agora tuve unha pequena salida de pista, pero non foi nada. Pero polo resto, perfecto. Un poquinho de agua ahora, ¿no? Estaba todo húmedo, pero bueno, podía haber sido peor, la verdad. Bueno, pues enhorabuena por completar la subida. Vémonos ahora na ceremonia. O seguinte, Alex Crespo, un dos que corre na casa, un dos que corre na súa propia subida. Bueno, Alex, contanos, te voy a decir que tal esta subida, si te gusta o non te gusta, entendo que para ti desde logo non puedes dicir nada máis, pero que tal se te deu? Ben, bastante contento. A verdad, de menos a más, ben, moi contento. Pero vemos que levas unhas copilotos de excepción, ¿no? Sí. Teño aquí a miña filla e a unha amiguiña dela que manda que vai ser a miña fillada. Bueno, pues metendo ese gusanillo da montaña no corpo. Sí, señor. Bueno, pues ahora a rematar o día e a rematar esta fin de semana de carreiras. Moitísimas gracias. Como decía Alex Crespo, a quien vemos tamén disputando rallies, acompañado de Cristina Sánchez. E unha nova unidade que se asoma hasta nosa posición. Señor Mario Sá, que dende logo é un dos homes a ter en conta, é un dos homes que cando pasa pois sempre dá gusto velo. Non satisfeitos por verte nas carreiras, ti como remataxe o día? Bueno, mellor que ayer, a verdad, moi contento porque xa conseguimos baixar dos 2 minutos, mamás baixamos 4 segundos dos 2 minutos, non sei o tempo desta manga, pero onte traíamos un setup perfecto para auga e a auga non apareceu. Bueno, foi culpa nosa, non hai que botar a culpa a naide. Hoxe montamos llanta gorda, roda seca e estabilizadora gorda e corrimos. Corrimos o que podemos. Seguramente haxa xente que corra moito máis, pero bueno, nos montaña non nos xogamos nada. É a da casa, estamos ao lado, vamos a pasalo ben e nada máis. Nos son os rallies e aí sí que nos peleamos. Pois aí nos miraremos. Moi ben. Mira, outro protagonista, como decía, e avanzando na lista de inscritos dos que xa completan esta proba está tamén o señor Noé González, home que completou a subida a Taboada. Contanos ti, como se te deu? Menos esta última manga que se me foi aí bastante, pero ahora ben. Bueno, te veremos en máis probas ao longo deste calendario 2024. Dios, cállese. Pues no estaremos atentos a tu paso e estaremos igualmente esperándote na próxima. Vale, gracias. Bueno, y viña un pouco desconcertado con como lle foi a última das mangas. Ímonos con Samuel Tellado, con este C2. Samuel, moi boas. É un placer verte aquí en Taboada. E contanos ti como se deu. Bueno, fin de semana complicado, chuvia, seco, a subida é bastante complicadiña, vimos do golpe de Favero, entonces
andamos un pouco aí a intentar buscar o ritmo outra vez. Vamos a ver máis por la montaña. Sí, seguramente. Este ano sí. Pues nos encantados y ahí nos taparemos. Gracias. Bueno, pues Samuel Tellado, que se suma a la disciplina de la montaña. Muy buenas, David Ramos, que miramos de correr moito con esta unidade. Miramos sempre cronos moi similares aos de María Abalde. Sí, al final fue parecido. Había pique local. Sí, era lo único por lo que competíamos. Yo venía aquí a probar las subidas, a ver qué tal se nos daba. Mi objetivo era María, estamos más o menos igual, así que... Era boa referencia. Sí, estamos bien. Vamos a ter máis probas da montaña galega. A ver, venía a probar un poco, no sé, igual alguna en verano, si no me coincide ningún rally, sí, pero en principio rallies. Bueno, pues miraremos los rallies y cuando vayas a montaña también. Muchas gracias. David Ramos, que buscaba eso, probar de referencias, cómo iba puesta a punto. Y aquí está María. Decíamos a David que tal fuera las carreras, él nos decía que, sabiendo que estaba corriendo a un ritmo, que para él estaba bien. A ver, yo siempre digo lo mismo, no soy una persona que corro mucho, pero me lo paso muy bien corriendo, entonces para mí es lo que importa. La verdad que no sempre que te topamos nunha entrada de parque ou nun final de carreira, sempre tes unha sonrisa na boca e iso é de agradecer. Es que siempre lo digo, para mí estar corriendo y estar aquí es un sueño, es lo que yo de pequeñita quería, entonces para mí ya es ganar. Tú sempre dis, a mí gusta moito a chuvia, a mí eu quero mollado, pouca agua hubo nesta subida. Nunca tengo suerte, nunca. Al final siempre seco. Habrá que buscar, igual que Santa Clara, para que non chova, habrá que buscar que santo é para que chova. Mi abuela puso ahí una, pero no hizo mucho efecto. Bueno, vémonos ahora na ceremonia. Muchas gracias, chicos, que tengáis buen día. María Valde, completando esta lista extensa dos que corren dentro da agrupación 5. Jesús Núñez, outro máis que está efectivamente nesta agrupación 5, unha inscripción moi extensa nesta categoría. Bueno, contanos ti como viviste esta subida, este inicio de tempada. Bueno, a ver, eu estrenaba en montaña, nunca correra a montaña e a verdade a experiencia moi boa, gusta. Vamos a ver en alguna prova máis, vas a seguir regularmente o campeonato, como vais a cousa? Na montaña non creo, pode que salga enchantada, pero quero facer o calendario de rallies. Bueno, pues miraremos los rallies y si te animas alguna de montaña, ahí estaremos también. Vale, muchas gracias. Como decía Jesús Núñez, que viña a probar coche, que viña a aproveitar buenas pruebas, a hacer aproveitamento. Fran Pérez, que foi outro dos protagonistas desta subida nesta agrupación 5. Fran, moi boas, miramoste serio, non sei se é por cansancio ou se te pasou algo nesta última manga. Tuvemos un fallo aí. Entón perdemos uns segundos aí. E andabas preocupado de eso. Sí. Bueno, pero a tempada longa, tienes dos que eres habitual da montaña. Pero bueno, fomos de menos a máis e, bueno, vamos tirando. Bueno, pues ahora a descansar y disfrutar, que seguro que mereces. Veña. Fran Pérez, la escudería de Spa Destino Racing. Esta unidad de Subaru que marca un pouco a referencia nos tempos a esta altura de clasificación ou de lista de inscritos. Falábamos que é unha auténtica maravilla ver estas unidades correndo e definindo un pouco a túa conducción, pues, como a que marcaba o ritmo un pouco da altura de inscritos na que estás ti ubicándote. Bueno, sí, eu pensada a idade que teño eu veño aquí a divertirme e tampouco quero marcar ritmo ningún, veño aquí simplemente a divertirme. Pero corrías? Bueno, hombre, sí, claro, quero facer o mellor posible, cada vez que estás aquí quero facer o mellor posible, pero pensa que son o piloto que hai hoxe aquí que máis veces leva corrido esta subida. Bueno, pois agora a meter o coche no parque e disfrutar a ceremonia. Veña, moitas grazas. Os máis protagonistas, esta unidade, este AX, o de Ángel Freire, eu creo que non fai falla presentacións, porque aquí estamos ante unha das bestas do campeonato, unha das máquinas co seu piloto, por suposto, que non corre só o coche, que sempre asombra os espectadores e sempre os levanta do sitio. Sí, a ver, facemos o que podemos. Co que temos hai que facer o que se pode. Satisfeito co resultado, con como se te deu a subida? Sí, ben, eu non podo aspirar a máis. Teño na agrupación a Tarolo e a Jorge Pérez con un Rallycar e con R5, é imposible aspirar a máis. Eu estou no meu sitio, fixen un terceiro posto por diante do Subaru e de Jacobo, que tuvo problemas,
é onde podo chegar. Mais non podo aspirar a máis. Bueno, nos encantados de verte e disfrutar contigo. E nada, ahora a rematar o día. Moi ben, moitísimas gracias. Este AX. Fantástico seguir observando ao señor Manuel Rigueira. Moi boas. Que tal vivimos? Que tal nos sentimos na subida a Taboada, no arranque da tempada? Ben, pero bueno, pasei no regular, que este coche é algo malo de conducir, entonces pensei que iba a ser algo máis fácil, pero bueno, é o que hai. Veremos de máis ao longo da tempada? Conducindo eu non creo, o meu é copiloto. Bueno, está ben tamén probar o volante, Sí, de vez en cando non está mal. Bueno, pues enhorabuena, igualmente. Continuamos recibiendo a mis protagonistas, como o señor César Figueiras. Moi boas, César. Contanos ti que como foi a fin de semana. Ben, foi divertido, parecía que iba a chover máis, depois quedou boa tarde, estupendo. O que contábamos que salira, ben. Bueno, satisfeito cos tempos. Sí, ahora, ben, algún problema aí na caixa, xa non salí no de treinos, para aguantar ahora acabamos, ben, todo perfecto. Bueno, pues chollo feito e agora descansar un poquinho. Moi ben, gracias. César Figueiras, detrás de él, o señor Couceiro. Couceiro que unha das referencias dentro da montaña tamén, que sabe facer correr moito este GT Turbo. Que tal foi a fin de semana? Hola, buenas, pois, bueno, todo saleu todo ben, todo perfecto, tempo cambiante, bueno, moi bonito, aí os tempos axustados como me gustan. Eso ao final é importante, que esa rivalidade, verdad, que obligan a correr. Correcto, a rivalidade que foi fin de semana con Fray Rigueira, rivalidade sana, teño que agradecer a ele, a muller, a todo o equipo, porque a mellor hospitalidade do mundo der para eles o fin de semana para nós. Agora meto o coche no parque, que é importante. No parque, mira os tempos, a ver que pasou. Vamos a estar tamén, nos atentos aos tempos, os estades vendo no lateral, no chat en directo, poder seguir os tempos que van marcando na liña de meta. Rubén Iglesias, outro home con un GT Turbo, estas unidades que nos encantan aos aficionados, que dá gusto de pasar polo tramo. Bueno, pois ben, sí, hoxe é verdade que hai moita xente, disfruto, sabes, que a xente ve que te animas, ben, moi ben. Parece que esta tempada en Seral, tanto en rallies, en rally sprints, tamén na montaña, parece que os aficionados decidiron volver ás cunetas, verdad? Sí, por exemplo, comparado co ano pasado aquí en Taboada, hai bastante máis xente, máis ambiente, bueno, todo máis. E outro día tamén, rallies que fun, moita afluencia de público, verdad? Pois agora rematar o día e vémonos na ceremonia. Perfecto, gracias. Que avanzamos pouco a pouco, xa chegamos ao sal 28. Enrique Domínguez, que tal foron as mangas? Ben, tiñamos algo de problema de embrague, pero bueno, resistiu, contentos. Bueno, a pesar de ter problemas, conseguir resistir a ver que tamén é importante, verdad? Saber correr con dificultades tamén é importante. Sí, é importante vir pasar o fin de semana entre amigos, que é do que se trata. Bueno, nos disfrutando contigo, gracias por o teu tempo e mirámonos na ceremonia ahora. Vale, venga, gracias a vos. E aquí unha unidade que non necesita presentación, unha unidade que é un auténtico espectáculo. Señor Carballo, vamos a ver se chega ata a nosa cámara. Este 130 amor de Juan Carballo. Juan dicía que esta unidade non necesita presentación porque xa vai gritando o seu nome a la onde vai e vai gritando velocidade, velocidade, velocidade. Tento ruido, non? Que tal foi a fin de semana? Ben. Ben as secas ou... No, ben. Que te preocupa? Non me preocupa nada. Bueno, entón satisfacción total. Do físico, do resto, ben. Bueno, pero eso xa... A ver como estábamos máis ou menos, e bueno, vamos indo, entonces... A ver, te vas atopando ti, vas tomando o teu sitio. Sí. Bueno, pues bastante ben. Nos encantados de verte na montaña, seguiremos atentos a todo o que faga durante o ano. Se todo vai ben, seguiremos todo o ano. Bueno, pues se todo vai como ten que ir. Nos estaremos aí para esperarte. Vale, veña, moitas gracias. Unha aperta para Juan Carballo con esta unidade que vai falando de historia do automobilismo por sí sola. E vamos a ir apurando un poquito. Como que tenemos por detrás.
Alexis Souto, home importante que sabe correr. Contanos que sensacións te deu esta subida. Bueno, un pouco indeciso polo tema do tempo cambiante, pero ben, moi contento. Si que estás contento, non estamos máis. Moitas gracias. Grazas a ti, Alexis. Nada, darvos ánimos aí para que esteades aí no pé do cañón todo. Gracias por as túas palabras tamén. Ebrai Rigueira, que nos acompañaba xa desde o viernes, estivemos con él en alguna outra ocasión. Brais, contanos, fin de semana onde Tirestos que estaba aí peleando pola parte alta. Sí, non esperaba estar aquí hoxe tan arriba, saliu moi ben, puxen rodas medias, que aquí na montaña non suele ser habitual, e creo que me saliu ben a xogada onte. Agora nesta última manga non me saliu tan ben, pero contentísimo porque gano a agrupación e nos turismos pois quedei moi arriba con respecto ao que había. Bueno, pois, noraboa, e agora na ceremonia nos miramos. Gracias, moitas gracias. Ganador da agrupación Brais Rigueira. E agora chegamos a esta unidade que chega desde Portugal, desde Montalegre. Dicíanos, veño ser embaixador do Mundial de Rallycross en Montalegre, pero tamén a dar espectáculo a correr. Sí, dar un poquito de espectáculo e disfrutar. E nos disfrutando contigo, vamos a distraerte porque temos unha cola bastante grande, non queremos chegar hasta a comprometer, e logo falamos na ceremonia. Vale, gracias. Portugués, Joao Vázquez. E agora o tempo para Jacobo Andújar, outro home que tivo algún problema durante esta fin de semana, pero que, bueno, entendo que é satisfeito. Sí, nada, solucionamos onte, bueno, xa salir a pasalo ben a acabar o fin de semana. Fin de semana de carreiras que xa se botaban en falta, verdad? Sí, botabas en falta, pero bueno, chegaron moi pronto os problemas. Bueno, a ver si na próxima dais un poquinho mellor e que podamos disfrutar contigo. Vale, pues moitas gracias, hasta logo. Jacobo Andújar con problemas na fin de semana, pero disfrutando tamén das carreiras. Vamos a recoller agora as impresións de Rubén Blanco, un dos que cambia a montura esta espectacular Mid-10 Superturismo. Vamos a meter a cámara por onde podamos, a ver si Rubén, cambio de montura, é un espectacular Mid-10 Superturismo. Que tal foi esta estrea na montaña galega? Bueno, non temos queixa, foi todo ben, menos un problema aí coa dirección asistida, bueno, as rodas que non dan colla temperatura, a subida non é a máis indicada, pero bueno, queremos empezar a facer kilómetros e ir poñendo o coche competitivo dentro que se pode, claro. Bueno, pues nos agarrando que atopes ese punto de competitividade para loitar por estar o máis arriba posible e disfrutar con esta unidade fantástica que é un cambio, creo que para moi ben. Sí, a verdade que o coche é bonito, é moi fácil de conducir, pero bueno, ten outras exigencias que o BMW non tiña, pero bueno, vamos a divertirnos, pasarlo ben e facer o que se poida. E nos divertirnos contigo. Graciñas, falamos logo tamén, igual que vamos a falar agora con un dos protagonistas da fin de semana, un dos homes que foi marcando o ritmo e o paso da fin de semana. Estou consultando os tempos. Ahora subimos despacio. Vale, pues bueno, Javier Carballo, gañador dos carrozados con esta nova unidade, estrea e victoria, mellor imposible. Mellor imposible, sí señor, nunca lo diría. Como te atopache na subida co Porsche? Bueno, non era a subida propia para este coche, ten moitos cambios de ritmo e todo, pero bueno, ben, portouse ben. La verdad que Jorge Conchunda igual, se as condicións foran máis de chuvia, igual tiña un poquinho máis de ventaxa por la traseira túa, pero sobre todo o sábado foi moi emocionante ver como acababa de estar en Suntiños aí por debaixo dese medio segundo. Isto que necesitamos na montaña, competitividade e ritmo forte. Sí, bueno, en auga estaba Manolo e Jorge a un segundo e pico por diante. Eu tampouco quixen arriesgar nada porque sabía que se iba a vir bo tempo e íbamos ter algo mellor de posibilidades. E bueno, así foi. Ayer creo que quedamos a 2 segundos casi de Jorge e de Manolo. E hoxe na primeira sabía que ayer tiña margen e agora ainda tiña margen para baixar máis. E lle dixen a Jorge que ainda se podía baixar máis, que Jorge veu me dicir que era un tempazo e eu digo que ainda se podía chegar a un 40 seguramente. Que pasa que agora ao chover arriba na salida estaba chovendo bastante. A carretera estaba bastante seca, pero tiña moitas partes húmedas e
non merecía, con 6 ou 7 segundos de ventaxa que tiñamos, non merecía a pena arriesgar nada, sabes? Bueno, nos darte a enhoraboa por este estreno de tempada, desexando disfrutar contigo ao longo de toda a montaña. Esperemos. E ten claro que Jorge está matinando a ver cal é a maquinaria que pode sacar nas próximas carreiras. Jorge xa o ten matinado. Xa sabes tanto como a min. Sí, xa sei o que ten. Pero bueno, que bella competencia, hombre. Claro que sí, a verdade é que necesitamos na montaña para revitalizado, además con boa presencia de público, que é importante. Sí, eu xa había xente, nunca pensei que houbera tanta xente po tempo que está e o frío que fai, porque a verdade é que nesta última manga apertou o frío, pero bueno, pouco a pouco. Bueno, pues nada, ahora meto el coche en el parque, miramos na ceremonia. Venga, gracias. O Porsche de Javier Carballo, que se estrella con victoria entre os carrozados. E agora vamos a recoller as impresións deste señor que é un clásico da montaña, un veterano auténtico, con unidade de auténtico luso, un Ford Fiesta World Rally Car, o señor Manolo Senra. O señor Manolo Senra, Tarolo, un grande, claro que sí, un grande do automobilismo galego, completando esta proba nun novo podio, porque as cousas cada vez se poñen máis complicadas. Aquí a xente saca maquinaria. Bueno, a verdade que o podio, o que nunca podía optar a segundo como moito, nunca no podio estou super contento, o primeiro Porsche xa imposible, e bueno, nesta última vez, pois quería quizás baixar un pouco, pero cambiei de rodas, as rodas na probara, deron un susto na primeira curva, se levantei pé, e bueno, cheguei aquí terceira moi satisfeito. Bueno, nos encantados de verte. Vamos a ver máis probas co World Rally Car ou encantos de 306, 306? No, 306 e 308, o Rally Car non vai ser. Bueno, pues nos encantados de mirarte nas próximas pruebas, veremos con que montura sales, a ver con que nos sorprendes e darte unha nova por unha nova carreira, boa carreira que vivimos contigo. Moitas gracias por estar aquí. Manolo Senra, como dicía, un veterano que é un auténtico señor das carreiras, un home que sempre ten boas palabras, que sabe pararse a dedicarnos o seu tempo, a quen estamos moi agradecido. E aquí temos a outros protagonistas. Temos aí con cara de preocupado. A ver que podemos falar con él. Jorge Pérez Alonso, que entre os carrozados marcou un tempo de 1:47.2, que non foi suficiente para gañar. Bueno, Jorge Pérez Alonso. Jorge, unha nova tempada, unha nova montura, pero as cousas se poñen un pouco máis complicadas. Aquí o amigo Carballo sacou o Porsche e fixo correr. Sí, bueno, unha nova montura momentánea, que isto foi para esta subida solo, que non veño máis nele. Bueno, sí, Carballo, que felicitalo, que fixo salir aí unha manga moi boa, realmente sorprendente, porque baixar 9 segundos nunha manga de trenos a unha manga oficial non é fácil, parece un pouco bastante difícil. Bueno, saliu esa manga boa, felicitalo, ganou, porque foi o mellor e listo. Dicía yo a Javi, a Carballo, oye, Jorge seguro que xa está a matinar nunha nova maquinaria, e iso non sei. Eu estou convencido de que o Jorge xa ten algo preparado para sair nas próximas. Sí, bueno, eu sempre te dicen que unha montaña vou facer a con Porsche, non a fixen agora porque non se dá circunstancias, porque vendín o meu coche, pero bueno, a idea é o Porsche. Ti sabes que eu teño compraventa e compro un coche correctamente vendo. Este é un coche que se comprou por negocio máis que un outro coche calquera, e acabarase vendendo e teremos outro Porsche. Non sei cando, pero seguramente que o antes posible, vamos. Bueno, pues non desexando que te sumes a disciplina de Porsche, que botar boas carreiras con Carballo, con Manolo e disfrutar da montaña. Claro, eso é o que se trata. Canto millores coches haya, mellor para todos. Correcto. Enhorabuena, Jorge, por un novo podio na montaña. E comezamos cos Carcross, cos da agrupación 9. Óscar González, o primeiro deles. Moi boas. Que tal foi a fin de semana? Ben, a verdad que viñemos en modo prueba porque casi nin o probamos. A verdad que bastante contento cos resultados, sobre todo hoxe. Contento. Queda maquillar bastantes cosas porque
sempre que corre con él, pero bueno, en general bastante satisfeito por resultado. Contanos o programa para esta tempada, tes claro que vas a facer? Viñamos aquí porque quería hacer tamén Rally Mix, pero bueno, mellor igual me animo e femos unhas cuantas carreiras máis do campeonato de montaña. Bueno, pues enhorabuena por esa decisión. Aos que nos gusta a montaña son boas novas, a ver que se suman novos actores, máis competencia. E bueno, con Fana Rigueira que tamén completa a súa participación. Bueno, contanos un poquillo como foi a fin de semana. Bueno, pues moi ben, fudeu algo agua, pero ben, adaptándonos ao coche, era a primeira subida que facíamos con él, e ben, e despois a última subida que correron aquí fora no 2006, mira, 16 anos que do 2006 hasta ahora, pero a montaña cancha, sí, ben. Bueno, ahora a meter o coche no parque e mirámonos na ceremonia. Sí, pois ben, claro. Fana Rigueira, los jóvenes que corren a casa. Jacobo Vázquez que nos acompaña tamén neste momento de entrada ao parque este final de carreira. Contanos como foron as mangas do fin de semana. Bueno, estuvo bastante ben, era a primeira vez, viñamos a probar. Hoxe deixamos ahora un tempo medianamente bom. Pillei nas dúas pasadas oficiales ao rapaz que salía adiante, que tiña algún problema, non podíamos mellorar máis, pero contento. Bueno, pues nos encantados de disfrutar contigo e esperarte ver en máis citas. Sí, intentaremos estar no campeonato. Bueno, luego y ahora a meter o coche no parque e dirixirnos a ceremonia. Os seguintes protagonistas, un rapaz que provén do karting, estreándose con este carcross, como vedes polo logotipo, becado para a Federación Galega de Automovilismo, aproveitando o tempo ben, a verdad que se miraba moi ben, aproveitando o tempo, dicía, desta beca da Federación Galega. Pois moi ben, a verdade é que tivemos uns problemas mecánicos, pero pouco a pouco para a seguinte proba mellor. Mira, moitos espectadores dicían, se sorprendían pola túa idade, polo corta que é a túa idade, 15 anos, temos entendido, e o ben que ibas. Pois moitas gracias. Bueno, miramos ao longo da tempada neste carcross da Federación Galega de Automovilismo, becado pola Federación Galega de Automovilismo, dentro da escudería máis taller competición. Varela que o seguinte en achegarse hasta este punto. Contanos ti da fin de semana, contanos da experiencia con este Semoc Trofeo. Es unha fin de semana increíble, aparte correr na casa é, bueno, pues é algo especial e moi bueno. Se voume super contento. Cada vez un pouquiño mellor, entendendo máis o coche e é do que se trata, de irse peleando un consigo mismo, vamos. Este 2024 que faremos? Montaña? Veremos facer algo máis de rally mix, autocross? Onde veremos o carcross? Montaña. Intentaremos salir na siguiente, Vilar de Barrio. E bueno, a partir de aí a ver como vai a cousa. Bueno, pues nos encantados de verte tan satisfeito e mirámonos en Vilar de Barrio. Mire, vémonos ali. Moitísimas gracias. Grazas a ti por axudarnos a disfrutar da montaña, a volver a recuperar tantas ilusións nunha fin de semana con moito público, nunha fin de semana onde vimos, pois iso, un regreso, parece que un regreso de espectadores a montaña, con ganas de disfrutar, con ganas de... Vamos a ver se botamos un ollo a esta cuarta carreira, onde xa temos tempo para todos os participantes. Mira, nova inmediata, xa o vinachedes nos tempos en directo, a través do chat en directo. Tempo para Alexis Vieitez, 1.36.5. Tempo para Jacobo Senín, 1.36.7. Gánalle a manga nesta ocasión Alexis Vieitez a Jacobo Senín. E fai mellor tempo nesta cuarta. Vamos ir a táboa clasificación xeral, a suma dos tempos combinados do mellor donte co de hoxe. Igualmente, os tempos donte de Jacobo Senín vai no creedor da victoria, pero eso sí, con un pouquiño menos de ventaxa respecto ao día do sábado, jornada competitiva do sábado. Victoria nesta primeira subida da tempada da montaña galega, na subida a taboada, victoria de Jacobo Senín, un tempo combinado de 3 minutos, 8 segundos, 4 décimas, e tras del Alexis Vieitez a un tempo de 2.8. Terceiro, Jesús Pombo, Cotatus FR, terceiro clasificado, con unha distancia respecto a Vieitez de 6.7,
7 a diferencia do terceiro. Jesús López Pijo cuarto, quinto Alonso Liste co da Lara 13.06 e o sexto clasificado xa é un Carcross, o de Bentín e Susto por detrás, Javier Carballo co Porsche, de arriba co Silvercar, Jorge Pérez co Hyundai, Manolo Senra co Ford Fiesta World Rallycar. Bueno, unha lista, a verdad, que de auténtico luxo a que vivimos. Quédate conosco. Bueno, non quede parar, pues damos un saúdo, esa é suficiente. Este era Alberto Vázquez, ahora ven Abraham Vázquez, si non me trabuco desde a distancia. Iremos... sí, creo que me trabuco, creo que o que ven sí que Alberto Vázquez, da igual. Isto de non levar as gafas postas, un non se entera moito. Vámonos a recibir o próximo invitado e xa en canto se aproxime xa nos servirá para corregir e saber que é. Sí que Alberto Vázquez. Bueno, Alberto, unha fin de semana onde parece que as cousas saíron ben, sobre todo tengo en conta que o que lidera e comanda a agrupación é un tío que é intratable. Sí, eu sei intratable, pero bueno, pasando a fin de semana, pouco a pouco. Deuse ben a subida, está moi cómodo, non? Sí, é unha subida que me gusta. Que máis vamos a facer este ano? Vamos a estar na montaña de visito regular, vamos a poder verte en máis disciplinas, rally mix, como ves? Pois ainda non sabemos moi ben, alguna prova máis faremos, claro. Bueno, nos estaremos atentos ás listas de inscritos, buscándote, e enhoraboa por o resultado. Me decía Alberto Vázquez do convento que, bueno, completaba de boa forma dentro desta agrupación 9 como dorsal que leva o noso seguinte protagonista Abraham Vázquez, un dos que cambiaba de montura, deixando fórmula a un lado, pasándose con Carcross. Que tal foi a experiencia de estreno dentro da montaña con Carcross? Pois moi ben, a verdade é que estou moi contento. Estuvemos varios pilotos aí na mesma décima todo o fin de semana e paseino super ben. Bueno, fixo correr, Alberto tamén fixo correr moito aos do Carcross, pero que está aquí detrás o señor Pisco Bentín é un intratable. Sí, claro, Pisco ten un don, sempre o digo, creo que hai outra guerra detrás del, é moi superior a nós, pero bueno, eu estou moi contento de pelear co resto, porque corren tamén moito, estuvemos loitando todo o fin de semana nunha décima, en centésimas, eso é nada. Contanos un poquillo planes para a tempada, porque o teu programa vai incluir montaña, pode incluir algunha outra especialidade, tipo rally mix, autocross, como te ves? Sí, a idea deste coche é que pode correr en diferentes superficies, entonces, se podemos algún rally mix faremos. A idea é centrarse no Campeonato de España de montaña, pero por temas de federación ainda estamos aí pendientes de se podremos ir ao fito ou non. Está a llacar co tema da homologación dos puntos que piden. O miércoles cerran as inscripcións do fito, se o solucionan antes iremos a Asturias ao fito, e se non, pois intentaremos facer o siguiente que hai, o rally mix ou montaña, para seguir rodando co coche e adaptarnos, que a verdade é moi diferente a fórmula e fai nos falta unha adaptación. Bueno, pois enhorabuena polo resultado, mirámonos na próxima, sea cal sea. Moitas gracias, vémonos na próxima. Abraham Vázquez, un dos que cambiaba non de disciplina, pero sí de montura, pasando do fórmula a un Carcross. E aquí un señor que da igual o que lle poñas, da igual se lle botas encima un Carcross, un FIA, se cambia de montura, se estrena montura, da igual o que faga, el colle, pulveriza os cronos, deixos detrás a segundos gordos que se peleen o resto, non? Pois non sei, moitas gracias. Nada, fun probando cousas e, bueno, adaptándome un pouco á nova condución, porque ten moito máis agarre que o outro e costa un pouco máis mandalo, pero, bueno, a condución, a esencia ainda vai tendo. Falábamos na previa a esta fin de semana, na conexión previa na canle da Federación Galega de Automobilismo, falábamos de que, bueno, a ver si esta unidade te permitía ou non permitía manter ese estilo teu de conducción máis espectacular que tanto gusta aos espectadores. Vimos en algunha curva, a verdade, que sí, volvendo a ese estilo pre-FIA. Sí que ten ese estilo, pero, bueno, hai no que obligar moito máis. É máis lineal, é máis estilo un car. Entón, bueno, hai que adaptarse a él. Pero, bueno, a adaptación que, vamos, que se fixeche. Ben, a verdade é que mellorei o crono do ano pasado, que vin con FIA tamén, e, bueno, contentos. Marchamos contentos coa primeira posición, que é o importante. Bueno, pois, noraboa, vémonos na ceremonia no podio. Vámonos con
con Pisco Ventín e imos continuar neste caso con un Silvercar José Antonio de Arriba, como que tamén correu moito na fin de semana e deixamos a poucos dorsais para completar. Señor José Antonio de Arriba, falábamos de que eres un dos que tamén correche moito a fin de semana. Sí, bueno, o que se pode, algo lentos con respecto aos outros, pero bueno, ben, o importante é non ter ningún problema, pasarlo ben e acabar, é o importante. Verdad, con este Silvercar sempre dá gusto verlo pasar por tramos, nos encantados de poder compartir tempo contigo aquí nesta proba e imagino que nos iremos vendo ao longo da tempada. Dependendo do traballo, pois nunhas ou noutras estaremos, intentaremos. Pois non sei, agardándote ao final de subida e véndote no paso das diferentes mangas. E non sei, encantado de que estedes tamén, porque facedes un traballo digno de agradecer, darlle repercusión a este deporte, e moi agradecidos. Pois grazas a ti, e continuando recollendo os protagonistas, recollendo máis protagonistas. Fíjate, ven o coche sen o piloto, pero moi ben acompañado por este rapaz e rapaza que son parte dos que están facendo a preparación e mantenimento e posto a punto o coche. Vente, señor piloto Alonso Liste, un placer acompañarte, que nos acompañes, perdón, e acompañarte, por supuesto. Unha fin de semana que sobre todo ven un pouco poñer en valor o traballo de todos estes que están aquí detrás, que son parte dese proxecto de FP Dual, de as Mercedes aquí en Lugo, que é unha realidade esa de mecánica de competición. Bueno, creo que o traballo deles está aquí, ao final fomos quintos da xeral, pero terceiros o terceiro mellor tempo do fin de semana. Creo que non hai moito máis que pedirlle á estrena. Unha estrena que confirma que se fan ben as cousas en Galicia, que podemos ter canteira de moito futuro tamén no aspecto da mecánica, e a ti timo seguir vendo ao longo da tempada con esta unidade, como vai ser a cousa? Bueno, eu ao final, como quen dice, corro cando me chaman, non? Entonces gustaríanos facer máis carreiras, en principio a Pontenova sí que vamos a hacer. Ahora vamos a seguir traballando no coche, vamos a implementar seguramente melloras, porque a relación que temos de cambio é moi larga, temos 240 de punta, entonces aquí penalizábamos moitísimo. Creo que mellorando 4 cousas o coche está para pelear por ganar. Bueno, pues nos moi atentos a esos cambios, moi atentos aos próximos resultados. E na Pontenova mirámonos e falamos de se fixeron un bo traballo ou hai que seguir mellorando. Seguro que o traballo está ben feito, seguro. Bueno, Alonso Liste e a todos estes rapaces e rapadas que son parte da xente que mantén dentro deste proxecto de formación profesional dual do Instituto de as Mercedes en Lugo. Seguen la boa rapaces tamén a vos por este traballo, porque este éxito é compartido co piloto. Grazas. Bueno, pues grazas de todos xeitos e agora a meter o coche no parque, que é o que toca, ¿no? Este Fórmula, este Dallara F306 que desenvolvese do Instituto das Mercedes en Lugo. Falábamos de que ten unha relación de marchas máis largas do necesario para a subida. E detrás temos o señor Jesús López Pijo co Forgun RS23, e a ver si vamos a dar avanzado para chegar xa completar a lista dos homes que participaron nesta subida, e precisamente os que pelexaron polo podio. Señores que están aí a espera de entrar no parque, e xa avanza o coche empurrado polo propio piloto, por Jesús López, levando este Forwing hasta a entrada do parque. E vamos a robarlle, quédate con nos copijo, non te nos escapes moito, hai que meter o coche no parque, eu sei, pero contanos un poquinho, que tal a fin de semana? Bueno, foi complicado, tuveron varios problemas, non con este coche, pero co outro que traíamos e tal, levamos unha semana bastante complicada e o cansacio, mas co cansacio creo que xa casi é edad, todo influye, pero ben, a verdade que sí, empezamos a correr un pouco tarde, rodas son as que hai, non hai maneira de conseguir neumático bo, e vimos aí con mollado adiante, xe cuadras, unha misturilla. Buscando ter o mellor rendemento desta máquina. Sí, a verdade que a máquina está bastante superior a min, pero bueno, vamos adaptando a segunda carreira así con el, ben, a verdade que moi contento. Bueno, perfecto. Vámonos mirar ao longo da tempada. Sí, home, conto con facer alguna máis e tal, mal será.
Pues volveremos a falar e volveremos a verificar si vas chegando ao teu nivel da máquina, como dixes. A ver, bueno, a máquina sube de nivel e eu baixo, pero bueno, andamos aí, intentaremoslo. Jesús López Pijo, que un grande da montaña, xa metendo o coche no parque, gracias por todo. Muchas gracias, a vos. Dicíamos que protagonistas tamén os que veñan aquí, que son precisamente os tres do podio. Alexis Viéitez, ademais, recortando os tempos, superando ao propio Jacobo Senín. Alexis, foi un placer verte este ano tamén na montaña, este estreno da montaña en Galicia. A verdade é que uns tiempazos, falábase nos grupos de WhatsApp, nos foros, todo o mundo moi impresionado co rendemento que está sacando Fórmula. Pues sí, la verdad que sí, nosotros también bastante sorprendidos. Traíamos, la verdad, que ganas. Al final es la primera prueba que hacíamos este año con este coche y pues bueno, es un coche que nos gusta mucho conducir, es un coche que disfrutamos, intentamos siempre sacarle el 100% y sin duda hay que reconocer que el coche lo da y nosotros pues también intentamos estar a la altura del coche. Fue una pena esta última manga porque yo creo que aún había bastante más para rascar y igual a lo mejor luchar por ganar siempre y cuando pues a lo mejor Jacobo no diera bajado lo que ya había hecho. Pero bueno, quedará ahí. Al final creo que hicimos un buen fin de semana y puedo estar contento del resultado. Bueno, estou seguro que esta jornada de domingo é moi prometedora. Si as cousas siguen así, podemos falar de que vai ser moito máis competida a tempada. Sí, bueno, en esta subida la verdad que estuvo la cosa reñida, pero bueno, ahora ya vienen subidas más rápidas y al final esto da lo que da, no hay tanta velocidad, no hay tanta aceleración, ya bastante hacemos y ya bastante también da el coche y pero bueno, a ver si damos quitado el bango pronto para así pues bueno, intentar estar a la altura o intentar estar más cerca lo antes posible. No es algo que me preocupe porque la verdad que no sé si era el campeonato entero, pero porque quiero sacar el otro coche, intentar sacarlo en condiciones para no tener la racha que tuve el año pasado, por eso aquí estoy con este coche. Y pues bueno, a ver, Dios dirá. Bueno, son boas novas que nos contas porque poder verte nun banco que en teoría é unha unidade superior, unha unidade que pode ser máis competitiva, o galla atopedes esa posta a punto do vehículo que necesita para que non pase a temporada pasada onde veches grandes momentos pero tamén grandes excepcións. Pues sí, la verdad que sí, fue un año bastante complicado, por lo menos nos recompensó en el tema rallies, pero en la montaña la verdad que fue un año bastante amargo y no estamos acostumbrados a las roturas, entonces pues bueno, te frustra un poco cuando gastas mucho dinero y al final no das visto los resultados, pero bueno, yo creo que son rachas y al final hay que pasarlas y una vez se pasan pues vendrán buenos resultados seguro. Como digo os amigos da Escudería Taboada, no es la flecha, es el indio. Exactamente. Bueno, pues Alexis, enhoraboa por este podio e vémonos agora na ceremonia. Muy bien, gracias. Bueno, Alexis Viéitez, campeón da montaña galega que retoma a actividade xunto ao resto dos compañeros da montaña nesta proba en Taboada. Ademais, facendo vos tempos, o señor Jesús Pombo que tamén nos fixo vibrar nesta subida, peleando con dous que van a estar dándose matracazos ao longo de toda a temporada, Alexis e Senín, pero ti estando aí, demostrando que pode ser moi rápido, unha unidade que, a verdade que, aparte de que estéticamente é moi bonita, se viraba moi ben no tramo. Sí, bueno, para non ser o tramo propicio para o coche, que nós temos monoamortiguador diante na zona baixada polas viradas, como eu digo, sufrindo un montón. Bueno, segunda carreira, mellorando, manga a manga, para ver o fin de semana como era, pois non estuvo mal. Pois a climatología como estaba. Climatología que nos dicían que iba a chover máis do que choveu. De que pintaba mal. Por lo menos metemos unha manga en seco, bueno, contento. Como é o programa deste ano? Que plastes? Pois vamos ir carreira a carreiras que podamos ir facendo e ir disfrutando do coche e así, por carreira a carreira. Bueno, pois nos contigo carreira a carreira disfrutando. Gracias. Gracias a ti, como decía Jesús Pongo, que metes o seu Fórmula no parque pechado e só nos resta o campeón da montaña galega, o actual campeón da montaña galega, que hoxe impúsose especialmente polos tempos que fixo, que marcou na xornada de onte sábado, onde rebaixou o seu crono de 1.39 marcado na pasada tempada, na edición 10 desta subida, e que rebaixou o crono hasta 1.33. Jacobo Senín, contanos un poquinho. Aquí o amigo Alexis empezou a pisar o acelerador e te puxo algún aprieto. Sí, bueno, era o día, non? Nós con moitos problemas e o coche non corre nada, a verdade. Non era capaz de traer o coche fino porque, bueno, problemas electrónicos e, bueno, co que corrió o coche, pois salvamos a papeleta hoxe.
Bueno, salvar a papeleta rebaixando o teu propio récord desta subida hasta 1.33, cuidado que hai que correr moito para chegar aí. Sí, bueno, corremos, pero bueno, ano pasado tamén estaba máis mollada a carretera, este ano pues, collémola máis seca, con certas humedades e tal, non era difícil de baixar o tempo tampouco. Pero bueno, co que teñamos, salvamos os móviles. Na próxima subida xa intentamos ter todo solucionado, non? Sí, hombre, claro, esperemos ter todo solucionado e nada, que o coche funcione e poder rodar ao ritmo que temos nós. Bueno, pues ahora noraboa, meto o coche no parque e a ceremonia a recibir os trofeos como gañador desta proba e como primeira victoria da tempada. Sí, bueno, moitas gracias. Jacobo Senín, campeón da montaña galega, un grande do automobilismo en Galicia con esta unidade, esta nova Proto NP01. Nos rematamos deste xeito, ca entrada de Senín dentro do parque pechado, rematamos ca conexión. Entrevistas post cuarta carreira. Quédanos unha e convidamos a todos vos a que vos sumedes a esta próxima retransmisión que é a retransmisión da ceremonia de entrega de premios. Así que grazas por acompañarnos, grazas por estar aí. E de seguido, vémonos.